Pois aquí estamos de novo, despois de máis de 3 anos xirando con o noso espectáculo Falar sen cancelas. 3 anos. Máis de 3 anos. Como pasa o tempo? Que velocidade, que horror. Aquí estamos de novo, Isabel Risco, Pedro Brandariz E Fran Rey. nunha nova aventura cómica baixo o título de Papar sen cancelas. Porque, a ver, decidnos, que hai máis galego que papar? Home, a morriña é algo moi galego. Sí, porque quen non botou de menos un caldo longe da terra, Ou a retranca tamén é moi galega. Xa, pero para ter retranca hai que papar, Se non papas non hai retranca. Ou contestar unha pregunta con outra pregunta tamén é algo moi galego. Xa, pero iso depende directamente da dieta, porque hai xente que non ten a mesma dieta e que é moi seca. En definitiva, de todos estos temas e moitos máis, falaremos neste novo espectáculo Ollo, cun final gastronómico, unha sorpresa rica e con fundamento. Así que, donas e cabaleiros, o espectáculo desta tempada chámase Papar sen cancelas. Así que chamade xa a cultura activa porque paga pena. E non deixedes que nos papen, Papar sen cancelas. É un espectáculo para contratar sen cancelas. Me que... Veña, chamade, que logo que hai sin data, Estamos agardando. Pero non Ai, estamos amiga, agardando. A recente.